Eu comezo a escribir uns contos e uns versos en galego sempre, literariamente eu nunca escribín noutra lingua que non fose a galega, cando era un rapaz, 9 anos, 10 anos ou así. Seguín, despois recordo que nos anos, cando tiña 16 anos, 17, nas festas do Entroido do Ulla, escribía poñéndolle letras en galego a corrido mexicanos, en fin, nas festas do Entroido facíamos todo eso, e outros traballos. Pero nunca me tomara en serio pensando que podría algún día ser escritor. Pero aos 20 anos emigra, chego a Buenos Aires e ali empezo a tomarme en serio, non inmediatamente. Ali eu que empecé a colaborar na prensa, publico ali os meus primeiros traballos en galego, naturalmente, nos periódicos Adiante, Opinión Gallega, Galicia Emigrante, Lugo, Galicia, outros de Montevideo, Irmandiño, Finisterre. E logo, pois, daqueles traballos previos, daquelas ensaios, digamos así, daqueles prolegómenos na prensa, un día, alá por 1960, xa eu levaba 11 anos emigrado, publico o meu primeiro libro, Dende lonxe, un libro de versos. Pero aquela decisión de... Ainda non me tomaba en serio como posible escritor, senón que comecei a tomarme en serio alá pro ano 61, un ano despois, cando escribín e publiquei Memorias dun neno labrego. Entón, dixe, pois podría seguir este rumbo, gústame este exercicio, porque ademais, xa para min o problema do galego, de usar o idioma galego, era algo moi natural dende sempre, dende a infancia e a adolescencia, pero en Buenos Aires asumo máis a Galicia. En Buenos Aires descubro Galicia. En Buenos Aires, en contacto con aqueles grandes figuras do exilio, como Seoane, como Lorenzo Varela, como Sore Picallo, como Rafael Dieste, pois tomo xa moi en serio aquelo, e xuntas aparecen a miña descoberta de Galicia e a miña utilización literaria do idioma galego. E esos foron os comezos. Despois de que o libro de 1961, pois seguín escribindo. O mesmo ano 61 marchamos a miña muller e eu para Cuba. En Cuba seguín escribindo. En Cuba estuve 31 anos e ali escribín a maioría da miña obra de investigación sobre a presencia dos galegos en Cuba e en América. Escribín poesías e escribín narracións, novela, libros de contos que iban enviando a Galicia e se publicaban aquí. E logo, no ano 92, 31 anos despois de ter chegado a Habana, xa nos radicamos en Galicia, sigo escribindo naturalmente, sempre e únicamente en galego, e sempre, de ser posible, só alrededor de temas galegos. Esos son os meus comezos con esa prehistoria xornalística, e logo xa empezando nun libro, dende o ano 60 ata hoxe, con todo o tempo transcurrido e con todas as páxinas andadas.